Máis de 600 escolares de infantil e primaria asistirán aos espectáculos programados polo Departamento de Cultura da Pobra durante o mes de maio. O día 8 abrirán o cartel O Daico e Fantoches Bach con Mar Adiante. O día 14, María e os ollos alabarados de Xarope Tulú, para nenos de educación infantil, tanto das unitarias como dos colexios, 3, 4 e 5 anos, e tamén primeiro e segundo de educación primaria, 6 e 7 anos, do colexio Pilar Maeztu Sierra. E será tamén en 2 pases. Este espectáculo realízase a partir dunha obra de María Vitoria Moreno. O día 24, Pan con chocolate, de Saleta Fernández e dirixido por Fran Rey. Será para nenos de primeiro e segundo curso de primaria, esta vez do Colexio Salustiano Rieiras, e está baseado na obra homónima de María Vitoria Moreno. Recolle tamén textos de outras obras. Ademais das actividades programadas especialmente para escolares, polas tardes desenvolveránse espectáculos para todos os públicos. O día 11 de maio, Talía Teatro levará a escena Pelos na Lingua. O 16 tocará a quenda o circo de Baia Banda, mentres que o día 25 pechará o ciclo Dinamo Teatro con Inmedioteces, Cousas Veredes. Ademais destas actividades enmarcadas na Rede Cultural da Deputación e no programa Cultura no Camiño da Xunta, o Cine Elma collerá outras propostas á iniciativa das asociacións do municipio. Ao longo do mes haberá tamén outras actividades no Teatro Elma, esta vez programadas por asociacións. O día 6 ás 7:30, concerto de banda de música polo Día da Nai. O día 17 ás 8 da tarde, Festival do Grupo Xiada, Os Mallos. O día 19 ás 20 horas, Coral Abrente da Asociación de Amas de Casa. E o día 20 ás 8 tamén, Festival de Asociación de Amas de Casa.